Ingredientes para facer os cocos: 125 gramos de coco ralado, a metade de azucre, 62 gramos, un ovo e medio zume de limón. Ahora vamos a mesturar estes ingredientes. Batemos primeiro o azucre co ovo. Ahora é o momento de engadir o coco. Botamos aquí o coco e imos mesturar un pouquiño ca batedora e despois xa vai ser a man. Vamos a dar un pouquiño ca batedora. Engadimos o zume de limón e seguimos batendo. Bueno, así como quedou. E agora solamente quédanos facer unhas boliñas e poñelas nunha fonte que teña papel vegetal. E xa ao forno. Imos deixalo 15 minutos a 180 grados. Aí vai.